Pois temos aquí unha réplica dunha gaita brigantina. Unha gaita brigantina que nos encomendou facer o noso amigo Gil de Carabela. Esta era a gaita de Antonio Gil do Cubo, da aldea de San Martiño de Palacios en Braganza. E é unha gaita moi antiga, ten moitísimo uso e foi polo menos do outro gaiteiro máis que se chamaba o Tío Cabreiro, que foi quen lla deixou a Antonio Gil do Cubo. Entón, bueno, fixamos a réplica, resulta que é un instrumento pois de son extraordinario. É deses instrumentos que o roncón fai vibrar toda a gaita, leva un roncón pequeniño, como podedes ver, leva un pallón moi grande, é unha gaita que está prácticamente en dó. De feito, penso que se podería sacar unha gaita afinada en dó, cromática, pois dá o mi con esta postura e ademais dá os cromatismos todo, pero está 20 cents por baixo de dó, que é como estaba o original. Leva palletas do tipo das brigantinas e das mirandesas, ou sea, palletas sen o cristal da cana, e unha gaita que ten un sonido extraordinario. Vamos tocar con ela unha marcha que aprendimos do gaiteiro de Deilán, tamén en Braganza. Ten a mesma escala que as gaitas mirandesas. O que pasa é que, como as gaitas alistanas, como é un paisaxe un pouco máis accidentado dentro da nosa teoría, pois é unha gaita que é máis aguda, pois gaitas en dó non aparecen en Miranda, pero en Braganza, que ten máis montañas, sí. En Miranda, como é un planalto, plano, pois aparecen gaitas sempre moi graves. Vamos a ver esa marcha.